Hola, boa tarde, benvidas e benvidos a este novo foro de colaboración entre a Fundación Luces e a Asociación Alexandre Bóveda, que chamamos Revisar os Marcos, e na que cada mes debullamos con público para que podades facer as vosas aportacións e preguntas ao tema central da revista. Este mes a revista tiña dous temas centrales. Un era os 30 anos do Bravú e outro era o cupo galego, a historia do cupo galego. Podíamos ir ao doado e celebrar tamén aquí hoxe os 30 anos do Bravú, como se está celebrando pola Coruña toda e por Galicia todos estes días, pero decidimos aportar a cousa un pouco máis, non sei se seria, triste ou deprimente, ou non sei, o mellor non, se cadra non, e falar do cupo, que volve a estar de actualidade pola negociación en Cataluña, non? O cupo vasco, o cupo navarro, e agora parece que se aveciña o cupo catalán. E, unha vez máis, volve a poñerse enriba da mesa a posibilidade de un sistema de financiamento galego especial para Galicia que poda parecerse ao cupo, como si fora a primeira vez que falamos disto. Pero, como leredes na revista, que por certo podedes mercar aí na entrada se queredes, non é a primeira vez que en Galicia se fala de cupo, non é a primeira vez que en Galicia se negocia sobre o cupo, e incluso os protagonistas daquelas negociacións poderían sorprendernos hoxe, non? Ou non. Para falar disto temos hoxe con nós a Juan Oliver, que é xornalista, que asina esta reportaxe central da revista Luces, que xa ten estado máis veces con nós, socio tamén da revista Luces e colaborador habitual. E temos tamén pois a honra, a sorte de contar con dous economistas que son tamén, que forman parte da historia política e económica deste país, non? Xavier Vence, catedrático de Economía Aplicada da USC, foi portavoz nacional do BNG, e eu creo, para min, unha cousa que o mellor non é tan coñecida, pero para min importante para o país, é que coordina un grupo de investigación económica na Universidade de Santiago que proxectan, que fan estudios sobre innovación económica e desenvolvemento. Non creo que ese traballo de investigación a prol do país que é moi importante e que o mellor non é tan coñecido como as outras súas fases, a política e a docente, non? E tamén temos con nós pois a Carlos Mella. Carlos Mella, non sabedes a sorte que temos de que este hoxe con nós, ou se o sabedes, é economista e escritor, foi profesor de Economía Política na Complutense hai moitos anos, contábanos agora que leva 34 anos xubilado, o sea, hai moitos anos, foi deputado por UCD na primeira legislatura galega, foi vicepresidente económico da Xunta con Albor entre os anos 83 e 84, formou parte, estivo moi presente no nacemento de Coalición Galega, no nacemento do Partido Nacionalista Galego e en 1994 encabezou a candidatura do BNG ao Parlamento Europeo. Eu creo que ele estivo presente de maneira con máis ou menos protagonismo en todos os intentos de negociar un cupo para Galicia. Supoño que sí. Voulle xa pasar a palabra e deixaremos un trozo final para as vosas preguntas e aportacións. Paso a palabra a Juan. Bueno, vou falar un poquinho porque teño moi pouco que decir. Aquí tendo a estas dúas personas que eu coñecía por separada, a verdade é que nunca imaginei que poderíamos xuntados para falar deste tema que me parece moi interesante, porque eu cando me propuso Luces facer esta reportaxe, non me esperaba atoparme tantos debates
tantos debates interesantes, ¿no? O primeiro foi cando falei con Carlos para preguntarlle por ese primeiro intento que hubo en Galicia de contar con cupo, e a historia que me contou é tan apaixoante que prefiro que a conte el, non desvedar absolutamente nada, porque a mí me pareceu un exemplo de como a intrahistoria conduce a historia. Non quero contar de que vai, prefiro que o conte Carlos. O que si me ensinou esa historia é que sai moitos anos antes de que existira esa labilidade política ou dos políticos que se toman as posturas que en principio podemos considerar ideolóxicamente cementadas moi sólidas académicamente ou ideolóxicamente, e que luego resulta que non. É dicir, eso de que por un lado sí, pero por outro que quere que lle diga, pois que, por certo, un amigo meu di que ese teria que ser figurar no preámbulo do Estatuto de Galicia, non? Galicia por un lado pode ser, pero por outro que quere que lle diga. Desa historia que coñece Carlos de primeira man, creo que se pode definir moi ben. Este reportaxe tamén me trouxe a memoria o debate sobre que eu creo que o de fondo é o fundamental, o importante, de si a Galicia lle convén un cupo específico. É dicir, se somos un país que producimos recursos suficientes como para poder subsistir pola nosa conta, é dicir, por os impostos que recadamos, sen ter que estar pendentes do que ven de fora, non? Eu creo que é importante porque, por exemplo, na Seguridade Social somos absolutamente deficitarios. É dicir, creo que chega a máis de 3.500 millóns de euros ao ano o déficit da Seguridade Social en Galicia. É dicir, entre os gastos que ten a Seguridade Social aquí, o pago de pensión, os gastos correntes, que son fundamentalmente pensións de xubilación, e os ingresos que obtén maioritariamente a través das cotizacións das empresas e dos traballadores, non? Me parece un debate interesante. E non entrei eu noutro debate que o último se remato, porque creo que pode ser incluso unha peza para o futuro, indúcese, porque non quería embarrar o debate, pero no caso de que o debate anterior deduzcamos que a Galicia non lle convén porque ingresamos menos por impostos da pasta que necesitamos para gastar aquí, como é que as empresas, as grandes empresas que teñen aquí boa parte da súa conta de explotación, pero cotizan fora, cotizan en Madrid, non só cotizan elas no imposto de sociedades, senón tamén algún dos seus traballadores. Non é o caso do meu xornal, eu traballo para un xornal de Madrid, pero o xornal está en Madrid, ten a sede allí, e a cotización é allí, é dicir, o meu posto de traballo o teño allí. Eu non afecto para nada a financiación de Galicia, ¿no? Pero se pensamos en grandes empresas que deixan aquí parques eólicos, explotacións hidroeléctricas, calquera faceta de calquera sector económico que podades imaginar, pero que teñense de fora, están explotando recursos aquí, pero pagando impostos por eles en Madrid. Entón, bueno, deixo aí, eso é todo o que tiña que expoñer. Logo, se estaría atento, porque son xornalistas, se teño alguna pregunta que facervos, os asaltarei como é debido. Boas tardes. Eu podemos falar do pasado. Podes falar do pasado e de como era aquel. Como é hoxe, pois eu sabe bastante máis que a mí. O que si vos vou explicar, posiblemente, explicar é unha palabra demasiado bonita. Vamos contar a intrahistoria dunhas cousas que pasaron na autonomía galega e que non se coñecen habitualmente. Podo empezar con cuestión de anécdotas. Por exemplo, decir que Fraga apoiou Vicente, cousa que daos a todos deles, como non me iba de secreto. Cuando eu por mesmo media terra de alguna cousa. Media ten razón alguna cousa. E como pasa sempre, eu o que digo teño probas. Eu chameille bárbaro a Fraga nun artigo. Dixenlle, cando vin que aquí non había goberno, que non eran capaces de gobernar, que isto era unha desfeita, dixen que veña a gobernar, ainda que
que veña a Fraga, ainda que sexa un bárbaro, e puxen a palabra bárbaro. Contestación de Fraga que era moito máis intensa. Estas dúas está. Unha, o seu discurso último na universidade, unha dedicatoria que me di, non me acordo que perdí para Carlos Mella, non sei que. Se escribía como falaba en sí, e despois unha tarxetiña destas que che invita, como sempre, a unha cena. Bueno, despois contaremos a historia. Quero dicir que pasaron cousas que hoxe non se entenden ben. Por exemplo, eu defendín o cupo e puxen o cupo como unha cousa necesaria e absolutamente indispensable para Galicia. Posiblemente hoxe non o diría, posiblemente. Pero daquela sí, porque o cupo, con todos os respetos, interesábame un nabo. O que me interesaba era unha cousa. Galicia, por unha vez na historia, e sin moito mérito pola súa parte, había conseguido poñerse na historia de España. Era unha comunidade autónoma histórica. Éramos tres: País Vasco, Cataluña e Galicia. Por unha vez salimos na carreira en pé. Os outros aproveitaron e Galicia deixouse ir, como sempre, os galegos deixámonos ir, os dirixentes dos galegos. Vamos hai que distinguir, eu vou distinguir aquí moi ben entre xente galega e dirixentes dos galegos, e logo explicaré por qué. Entonces, esta falta de presencia de Galicia, cando eu cheguei ao goberno, eu metíme no goberno porque vin eso, porque non era ninguén, era un diputado da UCD xa extinguida, de maneira que, pero chamei a Albor votaba sí ou non, blanco ou negro, na mesma sesión do Parlamento, porque non tiña maioría. Entón digo, sí, vou coller uns cuantos que son da UCD e vamos a facer un goberno. Eu vicepresidente do goberno e eu me encargo do tema económico. Dixo que sí. E entonces eu o que quería era poñer a Galicia na historia española. E entonces, como podía facer? Non tiña o terrorismo de ETA, por exemplo, que axudou moito ao País Vasco a conseguir cousas e tal. Non tiña a forza económica catalana que tamén lle permitía xogar, o xogaba con unha suficiencia tremenda. E nos, Albor, excelente persona, inútil presidente, pois deixaba a Galicia morrer polas escorrentías, e eu veía que Galicia se marchaba. E entón dixen aquí, hai que armar un Cristo. E entón argallei tres cousas, por eso digo que o cupo non ten, desde o punto de vista non ten explicación, porque o cupo, se o separas do incidente do rei e do truco dos 12.000 millóns, non ten sentido. Entón, nun ano que estuve ali, armei esas tres movidas para que Galicia salira e tal. Por exemplo, o incidente do rei, e teño que contarlo porque así, o rei resulta que no apóstolo manda a un funcionario, bueno, García Saber fai, e en vez de nombrar ao presidente da Xunta de Galicia a facer a ofrenda ao apóstolo, nombra a García Saber. E agora chamoume chorando, ai, o que me fixeron e tal. Pois mira, se me deixas agora a miña maneira, pero non me veñas con coñas despois. E entonces digo, sí, enseguida veuse que quitaban o problema das mans, chamoume Carlitos, eu marchei ao despacho e entraron Marocha ali e atoparonme reindo, e preguntaron, pero por que reindo? Pois que me acaban de chamar Carlitos. Agora, cando lle sacamos o correo de rol, digo, simpático. Total, que chego, collo o teléfono, collo o micrófono, chamo os periodistas e pronuncio aquela frase que teño escrita aquí: el rei acaba de cometer unha grave ofensa a Galicia. En fin, despois pero a primeira frase que era estudiada era esa: armouse a Dios es Cristo. Automáticamente os periodistas fuxiron
E eu, cando salín dali, encontreime unha cousa que sempre me doerá. A Galicia vencida. Os políticos, moita xente, e que me deixou de saludar. Teño artigos de periodistas dicindo sobre dichas as cousas. Quen es usted para meterse en cuestiones de la realeza? Usted se dedica a la vicepresidencia, a las cosas. Nacer, o telediario, o parte da tarde da SER, das 8:30, era hoxe unha cousa que se escoitaba en toda España. Teño grabado tamén aquí. Ás 8:30, por primeira vez na historia, empeza a ser así, seino de memoria. Señor Mella, el que la hace la paga y a usted le huele la cabeza a pólvora. Está escrito, yo nunca pensé que podía salir en una SER, porque aquel meter personaje más importante de España, vamos a salir en una SER en primeira, y me siguió dedicando 5 minutos por meterme correcto. Total, en par de días xa me di por perdido, e en esto o rei debeu non pensar, e 4 ou 5 horas, o día seguinte dixo: acorto o viaxe de Venezuela 2 días e aparezco en Santiago. Mira, eu volvín para Santiago, nunca me deran tantos abrazos, nunca me mallaran tanto, me felicitaron tanto. Eu sentí un pouco de noxe, pero pasou aquilo, foi como pasou a cousa. Total, apareceu o rei, puxemos todos os sinos, dou a man, como é natural, me saudou e díxome literal, textualmente: ya estoy aquí. Non comentou máis. Xa só que aquí é a frase de ir, non sei se tiñes a intención, pero ya está. Total, pasou o incidente do rei e, bueno, eu ganei fama de ser un tipo tal, pero non sabía ben. Entonces, chegou o dos 12.000 millóns. Había que ver, nós tiñamos un goberno que non sabía gobernar, sempre meternos en outros, bueno, decir, o primeiro goberno de Arbor era simplemente non sabía, que tiña entre mans, que lle vou facer, e así era. E entonces chegaban a Madrid, pedían a competencia en postas ou a competencia no que sexa, sempre competencias de pouco pelo, sempre competencias de pouco pelo, porque os que non saben gobernar e non se atreven procuran non ter moita responsabilidade, así nada é mellor, nada é mellor. As cuestións son claras e políticamente moitas veces as explicacións están moi agachadas. Total, pedían a transferencia e viñan tan contentos e canto costa? Non, total, viña ca competencia, pero se viñan sin os cartos para exercer a competencia. Eu fora o director xeral de política financiera no Ministerio de Facenda durante uns cuantos anos, algo de eso sabía, collín o presuposto e empezamos o presuposto a tucha, moito cuidado, hai que saber manexarlo, non é ninguna tontería, e ali punto por punto fui golpeando hasta conseguir 14.000 millóns. Fomos a Madrid, os de Madrid por ela hai que reconocer que na administración que cando lle presentamos un papel puxos un pouco colorado pero fomos e discutimos o tema, nós tamén hincháramos a nosa parte, bueno, ao final pilláronos, cando íamos por os 14.000 millóns pilláronos dun renuncio a nós, tuvemos que recuar, pero sacamos 12.000 millóns, aparecimos con os 12.000 millóns aquí, e a resposta de Arbor, recordo, tenemos que darte una comida. Tenemos que darte una comida. Eres un fenómeno, tenemos que darte una comida. Recibixo comida ao final. Eso foi todo bien. Total, armouse un bolio, pero viñeron 12.000 millóns. Consecuencia, desos 12.000 millóns, pois veu a distribución. Eu quería, tiña un plan que non vou contar aquí, pero
proxecto, pero Barreiro quería facer a televisión, ali empezou o lío interno e terminou coa miña dimisión, que se culminou co problema dos empresarios. Eu en Madrid tiña fama de redactar discursos moi axeitados, tiña certa. E acórdome que Carriles, o ministro Carriles, encargárame un discurso para os empresarios que iba a dar no Instituto de Estes Fiscais. E me díxome que sea un discurso, Carlos, que sea un discurso atrevido, pero prudente. Carriles era tamén os que... E eu falei un discurso. E entonces ven Albor e hai no Compostela a reunión dos empresarios galegos, do CB galego, e Albor me pide que teño que botar un discurso ali. Pero, claro, que eu escollí o mismo discurso que fixera e saquei unhas cosas, efectivamente algo mantengo, pero era exactamente o mismo discurso. Claro. Pois o que lle pareceu aos empresarios madrileños de aquela un discurso moderno, bueno e tal, os empresarios galegos pediron a miña dimisión. Claro, atopaste con esta xente e ti empezas a temblar. Total, tuve unha reunión con eles e efectivamente, con todos os respetos, se pode ser empresario non sabe un carallo. Dito sea o caso e si maior. Bueno, vou rematar. Quería contaros isto porque esta intrahistoria extraña que moitas veces non se explica. E hoxe se me piden a min falar do povo, non me atrevo. Non me atrevo esta vez aquí e me dirá de que falas. Posiblemente os tempos pasaron e daquela eu tampouco posiblemente admitiría o povo, pero o povo era unha ferramenta de traballo e era simplemente o feito de facer presente a Galicia, é dicir, de convertir a existencia de Galicia en presencia política. Non o conseguimos. Durei un ano, chegou de ver. E non conseguimos eso. E o goberno de hoxe tampouco vai conseguir, co cual nos vamos desaparecendo, vamos amuermándonos, vamos, se non tes presencia política, menos nunha democracia, pois ti estás morto. Entonces, pois non se conseguiu unha presencia, eu conseguí esa presencia, pero a presencia costou o posto, durei un ano, 6 meses, 3 meses. Un abrir e cerrar de ollos. E despois a Galicia sucede unha cousa, bueno, non vos vou contar a cena con Fraga porque é unha anécdota que despois, pero a Galicia, Fraga xa cheiraba que quería ser presidente de Galicia. Vamos, cheiraba, non, xa había decidido ser presidente. E entonces diste, bueno, por fin temos un tipo, pero Fraga era tan expansivo, que Galicia quedou máis murchado ainda que se gobernara algo, porque non era Galicia, era Fraga, porque Fraga, pois claro, conocía xefes de Estado, xefe tal, trouxe aquí o de Cuba, con Alfonsín, en fin, el demonio traía aquí e entonces era Manuel Fraga, pero Galicia seguía desaparecida e isto a min sigue me doando hoxe e nos meus libros que publiquei algúns con certo éxito, por exemplo este, teñes tamén aquí o papeliño de que é o libro máis vendido naquel ano con os docentes e sigo dicindo o mismo, mentre Galicia non teña presencia política aquí podemos decir o que queiramos, pero estamos políticamente, vamos a ser sempre unha segunda división e iso costa moitos cartos e moitos descostos e eu me calo porque xa chegaste a desacumular o cupo, non? Si, bueno, no, eu fixen a lei, a formulación non, porque esa era moi peligrosa, sabes? Entonces, si, a lei está, foi unha modificación.
estatutos, simplemente. Moi ben, pero claro, De todos sitios é moi curioso, lendo o diario de sesión deses tempos, é dicir, a interhistoria que hai aí tamén é moi bonita contar, é dicir, porque esos discursos que había delataban como en unha proposta que aquí te digas que estaba sacada de contexto para hacer aparecer a Galicia, si había xente que a tomou en serio e estaba disposto a negociar. Creo que estaba Camilo Nogueira, tamén non era as cosas que podes facer política e tal, defender naquela época o cupo para Galicia. A prova é que eu mesmo, na proposta de cupo, pedía un cupo negativo. É dicir, eu facía as contas e como o cupo non me daba, era o Estado, é dicir, en vez de ter o País Vasco paga un cupo, bueno, pois era a mí o Estado que me pagaba o cupo a Galicia para compensar as contas. En fin, e claro, cando o camino non era serme apuntar un bombardeo, porque son nacionalistas, era un cupo, claro, pois que vas facer? Pois sí, el camino era un tío simpaticísimo e fenomenal, pero bueno, tamén tiña as súas temporadas, non? Que vamos a facer? Bueno, pois nada, moi boa tarde a todas e a todos. Antes de nada quero agradecerlle a Luces por existir e en parte, pois, cando me chamou María Luisa para este acto, pois a verdade é que non tiña moi claro se debería estar, porque xa hai tempo que non traballei o tema do financiamento autonómico, pero basicamente acabei aceptando por unha forma simbólica contribuir co meu cupo a Luces de Galicia, que leva xa vexo o número 133, o cual ten moito mérito conseguir sacar adiante un proxecto de tanta calidade, tanto de contido como de forma e de deseño, durante tanto tempo, e manterse aí vivos. É unha forma de manter viva unha parte de Galicia e unha parte do discurso galego, tanto no cultural como no mundo das ideas, non? Por lo tanto, moitos parabéns a todos os que facedes posible Luces, non? Tamén é certo que agora, cando comentaba Ana Luisa a que tuveron dudas sobre que tema facer o debate de presentación do número, tamén é certo que creo que acertarían máis falando de Bregú que falando do financiamento autonómico, porque hai que reconocelo, o tema do financiamento é un tema moi aburrido, non? É un tema moi aburrido porque é triste, non somos capaces de sacar boas ideas para diante en ningún momento, levamos moitos anos dándolle voltas a isto, e ademais falar de números e de cifras e de este tipo de cuestións, pois tampouco é o máis atractivo, non? Pero xa que é así, pois vou a darvos a miña humilde opinión sobre ao redor deste tema, porque non é exactamente tampouco o cupo o que eu creo que debe centrar os debates sobre a cuestión do financiamento autonómico e as relacións económicas de Galiza co Estado e co resto das comunidades autónomas, non? Eu creo que aí neso sería moi longo de meterse digamos, nos detalles para explicar os matices de por que digo isto, pero basicamente eu que quixera deixar un par de mensaxes en riba da mesa é que eu creo que falar de financiamento autonómico ou falar de cupo solo ten sentido no marco dun debate máis amplo sobre o que representa o goberno autónomo, o que representa a descentralización de verdade dun Estado,
é sobre a distribución de competencias entre as diferentes administracións. Porque se non se fala diso, falar das cifras a secas, pois obviamente ten que ver con un racaneo de como se distribúe unha cantidade que o Estado pon encima da mesa para repartir coas comunidades autónomas, e que vamos a discutir cales son os criterios que a nós nos sale un pouquiño mellor ou a outros lle sale un pouquiño peor, que no que se convirte o debate sobre o financiamento autonómico en todas as roldas de negociación que houbo do sistema de financiamento autonómico, que a última foi en 2009, tiña que renovarse no 2014, van alá 10 anos máis e sigue sin renovarse ainda, non? Pero a cuestión é que todas as negociacións ao redor diso acaban sendo unhas negociacións moi de detalle fino, que efectivamente ás veces permite arramplar con uns millóns máis ou uns millóns menos, pero ao final eu creo que non resolve o problema de fondo, non ataca o problema de fondo, que é cal é a capacidade que ten cada territorio para, por un lado, diseñar a súa política fiscal, que no modelo tal como se implementou no Estado español é un modelo no cual as comunidades autónomas reciben uns fondos que recauda o Estado, a administración tributaria do Estado, e con eses fondos teñen o compromiso de xestionalos para prestar unha serie de servicios á población, dos servicios básicos fundamentalmente, de saúde, educación, servicios sociais, etc. Pero non ten, por exemplo, competencias máis que para fixar a política fiscal, a política tributaria, para fixar o tipo dos impostos. Desde logo non ten capacidade de incidir relevante nos impostos importantes, e, polo tanto, máis que, como sabedes, unha pequena cesta de impostos propios, que no conxunto é unha parte pequena do financiamento total, e unha parte dos impostos cedidos, pero que son cedidos en todo caso cos criterios definidos polo goberno central. Por lo tanto, a cuestión é que realmente cando un pensa na descentralización dun Estado, como se pensou en algún momento na descentralización do Estado español, en un momento no que, tal como se falaba antes, parecía que todo estaba aberto, parecía que todo era posible, houve un momento en que a historia parecía que estaba moito máis aberta do que está hoxe en día. Hoxe parece que todo está tan pechado que non hai opción para plantexar alternativas realmente innovadoras en casi ningún campo, pero houve un momento en que parecía que o campo estaba aberto, que era posible moitas alternativas diferentes, e houve un momento en que parecía que a descentralización do Estado español podía ser algo realmente ambicioso. E incluso na súa plasmación desde o punto de vista legal nos estatutos de autonomía, na letra dos estatutos de autonomía, dos primeiros estatutos de autonomía, entre os cuales está o galego, pois hai unha distribución de competencias que parecía con moito potencial, con bastante potencial. Pero que ocorre? Que esa distribución de competencias logo no desenvolvimento práctico ao longo do tempo pois foron quedando cada vez máis cercenadas, cada vez máis anuladas pola arrolladora vocación do goberno central e do Estado central de manter realmente atadas as atribucións e as competencias importantes sobre todas as políticas importantes, incluso aquelas que estaban formalmente transferidas ás comunidades autónomas. Entón, se non é por unha vía e por outra, e nos últimos 20 anos, en particular a partir da segunda legislatura de Aznar, de forma moi agresiva, houve un proceso de recentralización brutal das competencias. Entón, a cuestión é que se un país non ten competencias
para definir as políticas importantes no eido industrial, no eido agrario, no comercio, no aforro. Si te quedas sin instrumentos de aforro porque a política sobre as entidades financeiras, incluídas as de crédito, o que eran as caixas de aforro, pois se decide noutro sitio, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, se tú non tes capacidade para decidir as políticas importantes, pois ao final o único que eres o xestor duns recursos cedidos para prestar uns servicios que están máis ou menos tasados, que están máis ou menos determinados e que os podes xestionar máis eficientemente ou menos, e obviamente aí neso os diferentes gobernos das diferentes comunidades autónomas pois presentan perfiles diferentes, porque vemos que a desidia en moitos gobernos pois é unha tonalidade perfectamente admitida e tolerada e non pasa nada, porque se asume que a comunidade autónoma está casi de adorno e podes estar depois un día inteiro desaparecido cando o país o leva unha riada e non pasa nada, pero e aquí pois algo parecido. Aquí levamos moito tempo vendo un goberno que a filosofía máis importante é un pouco deixar pasar, deixar correr, poñerse de perfil, que non me ataquen nunca, non facer nada importante para que a xente sobre todo non crea que desde o goberno autonómico podemos facer cousas, porque se non o cree non nos las pide, entón así a xente está tranquila, non nos pide nada, nos arranxamos as cousas a nosa maneira para ir tirando, controlamos o poder, que é o objetivo fundamental, e tiranillas, non? Entón, o problema está en que esa lógica de que ao final é o resultado dunha complicidade entre quenes centralizan realmente as competencias e quenes desde as administracións autonómicas colaboran con ese proceso, pois ao final temos unha situación na que as decisións importantes para o desenvolvemento do país, que son as que logo crean os recursos, e de onde salen tamén os recursos públicos, e de onde salen o que se pode recaudar en forma de impostos, etc., pois non ten instrumentos reales para actuación, ou non os utiliza adecuadamente. Entón, cando é así, o que ocorre é que ao final o debate ao redor do financiamento autonómico acaba sendo basicamente un debate sobre como se reparten os fondos para prestar os servicios sociais básicos do estado do benestar e, en todo caso, as pensións. As pensións garantidas a nivel central, co sistema de financiamento da Seguridade Social, é un sistema no cual as comunidades autónomas e os territorios non teñen nada que ver, e despois hai un reparto de recursos, como digo, para prestar os servicios básicos. Entón, a cuestión é que prestando esos servicios básicos podes garantizar unha certa calidade da vida da población en esos ámbitos, pero non son os instrumentos para o desenvolvemento do país. Non son os instrumentos para o desenvolvemento do país. Os instrumentos para o desenvolvemento do país están noutras cousas. Están nos grandes investimentos estratégicos, están na política industrial e a localización das empresas, están en como eres capaz de atraer ou non a localización das empresas para o teu territorio. E se tú non tes capacidade para facer iso, pois entón todas acaban donde? Ao redor do goberno central, dos poderes económicos, do poder financiero e do poder político en Madrid, que é o que levo ocurrindo nas últimas décadas, onde todas as grandes empresas nosas acaban tendo a sede social en Madrid, salvo unhas poucas, non? Entón, iso é o problema real. Entón, eu o que quero decir é que o debate sobre o financiamento autonómico eu creo que só ten realmente sentido ao redor dun debate sobre o modelo de descentralización real das competencias e de exercicio real das competencias por parte dos gobernos dos territorios, non? E iso é algo que normalmente queda a un lado, non? En ese sentido,
o perderse nos números miúdos ás veces pode despistar un pouco o problema, non? Eu non creo, cando se analiza, como se comentaba, non? É outro tema, como cales son as relacións económicas desde o punto de vista fiscal, solo fiscal, entre as comunidades autónomas e o Estado. Eu creo que a maior parte dos exercicios que se nos presentan e que se publicitan nos medios de comunicación están moi sesgados, tanto nunha dirección como na contraria. E creo que eso non axuda a centrar o debate no que tiña que ser o problema real, que é o de decir, vamos a debatir dunha vez si queremos realmente que o Estado español seña un Estado con unha estructura realmente descentralizada. Vamos a discutir non só de como repartimos o que o Estado pon encima da mesa para repartirnos no sistema de financiamento, sino que vamos a discutir sobre as competencias. Vamos a ver que competencias realmente asumimos e que competencias se queda o Goberno Central. E, polo tanto, cal é o debate de fondo ao final, para min, é cal é ou cal ten que ser o tamaño do Goberno Central. Porque, claro, se a discusión é sobre a base de que o Estado Central decide el que é o que recauda os impostos importantes, decide que a súa parte do pastel é esta e o que entra a distribuir para as comunidades autónomas é unha cantidade determinada, eso quer dizer que o tamaño do Goberno Central queda fixado unilateralmente por eles e logo os demais van a estar peleándose por establecer uns criterios que lle podan ser máis ou menos favorables ou máis ou menos desfavorables, o menos desfavorables posibles na distribución deso que queda. Pero o problema de fondo é cal é o tamaño do Estado, cal é o tamaño do Estado Central. E iso, obviamente, non é o que se discute en ningún deste contexto, salvo por parte de Cataluña, que implícitamente poñen esa cuestión en riba da mesa, os demais non. E eu creo que é obvio que o Estado Central e o que todo o que depende da estrutura do Estado Central está sobredimensionado en España. Está sobredimensionado en España por unha razón, e é que o proceso de descentralización fíxose como un adorno sobre a estrutura do Estado Central. Pero non se eliminou nada da estrutura central da configuración central do Estado. Creáronse as comunidades autónomas, pero sigue habendo, además do Goberno Central, as diputacións e, obviamente, os concellos. Hoxe, no gasto público, no noso caso, temos 5 niveles administrativos. Temos o nivel europeo, o nivel do Estado Central, temos as diputacións, temos os municipios que forman parte dunha estrutura de Estado Central e logo temos as comunidades autónomas ao lado disso. Bueno, pois hai unha duplicación clarísima de administracións e de competencias entre esos niveles, e iso significa que o Goberno Central ten na súa estrutura administración para facer digamos, funcións para as cuales en teoría xa non ten as competencias, pero ten en cambio o personal e os medios, sigue o tendo. As diputacións teñen a función que teñen, están ao lado das comunidades autónomas, ali onde non hai comunidades autónomas uniprovinciales, e polo tanto aí hai un problema de sobredimensión de todo o que ten que ver ca estrutura dun Estado Central e ademais de solapamento de competencias que fai que ao final todo eso seña bastante ineficiente, porque fai que sobre moitas cousas ao final estén actuando diferentes administracións con unhas competencias claras e outros non claras, pero que actúan no mesmo tipo de cousas, sin unha coordinación efectiva. E iso, ao final, o único que se traduce en unhas duplicidades de estrutura e de gastos moi importantes e unha escasa eficiencia.
unha eficiencia reducida, porque ao final non hai unha distribución clara do que ten que facer cada un, e ao final o que hai en moitos casos é peleas por estar presente en según que cousas cada un deles, pero iso non contribúe á eficiencia, non? Entón, a cuestión importante sería reducir moito o que hoxe queda para o que son os gastos da Administración Central do Estado, o Estado Central e as estruturas propias dun Estado Central, como son tamén as deputacións, e, por tanto, agrandar de forma moi considerable o que serían os recursos destinados ás comunidades autónomas, e que deberían ir acompañados dunha real cesión, non só no papel, sino en real cesión das competencias, para poder facer políticas estratégicas, políticas sectoriales, políticas de todo tipo, para o desenvolvimento do país acorde coas necesidades estratégicas de cada un desos países. Obviamente, iso pasa por outra cuestión que non é baladí, e que non podemos dar por feito, e é que iso significa que, ademais disto, o que teria que ocurrir é que os gobernos ao frente de cada un desos territorios pois teñan unhas políticas adecuadas, pero iso xa é, digamos, un debate a maiores, non? Pero, entón, esa é unha cuestión que me parece tremendamente importante. E outra cuestión que, xa entrando máis en detalle sobre o tema do financiamento autonómico e da cuestión fiscal e dos números, como vos digo, eu creo que hai unha contradición na cuestión estrictamente fiscal, deixando xa de lado todo o que ten que ver coas demais políticas e competencias para desenvolver un país. Hai un problema no que é as relacións fiscales. As relacións fiscales é que o modelo de descentralización fiscal que se seguiu en España é desequilibrado e asimétrico, porque, digamos, o Estado decidiu ceder a xestión do gasto, dunha parte do gasto, pero non a xestión dos ingresos, a xestión dos tributos. E claro, a xestión dos tributos é tremendamente importante para a política fiscal dun país. E é tremendamente importante por moitos motivos, pero, desde logo, coa política fiscal, coa política tributaria, se fai unha política económica moi activa, moi importante, e, por outro lado, en función dela, tú podes aumentar en maior ou menor medida a recadación que vas a obter para logo financiar o gasto. Pero se tú non tes capacidade de financiación, de decidir sobre os ingresos, pois entón os gastos son os que che veñen dados por outros, pero, digamos, por la distribución desos recursos do goberno central. Pero non tes capacidade para incrementalos máis alá do que che ven dado. E, polo tanto, iso limita moito a capacidade de facer real política fiscal nas comunidades autónomas. E, ademais, hai outra cuestión a maiores, e é que convirte as administracións autonómicas en unhas administracións moi infantiles e moi pouco responsables, no fondo, porque gastan, aparecen como as responsables da execución do gasto, desa parte do gasto, pero non aparecen como as responsables da recadación, é dicir, non recadan impostos máis que nalgúns dos que teñen cedidos, que son poucos. Entón, eso fai un comportamento moi responsable e moi infantil, porque parece que, digamos, gastar non ten contrapartida, porque non somos os que xestionamos ese gasto, non somos os que decidimos poñer máis ou menos impostos. Entón, fai un comportamento, fai case un comportamento en relación á cultura fiscal moi pouco responsable e moi infantil, que eu creo que eso precisamente non axuda a reforzar esa capacidade. Por soltar outro pal de píldoras sobre a cuestión xa máis de detalle e non machacarvos máis e aburrirvos con isto.
cando se entra xa máis a miúdo a analizar os fluxos, a distribución do gasto e a relación entre o que se recada no país, o Estado a través dos impostos xerais recada no país, e se fan os números, iso é o que habitualmente se chama o cálculo das balanzas fiscais. Pois aí hai tamén unha, digamos, eu discrepo bastante sobre a forma en que se veñen facendo os exercicios, como decía, tanto por parte dos que o fan desde Madrid, para destacar que casi todas as comunidades autónomas son parasitarias da xenerosidade de Madrid e de alguna outra comunidade autónoma, en concreto no caso de Galicia, normalmente as cifras que manexan son exageradas. Eu neso, por exemplo, creo que é moi importante afinar sobre que tipos de gastos se consideran e que tipos de gastos non se consideran nesa discusión sobre a balanza fiscal entre os territorios, non? E a cuestión é que é moi diferente. Eu creo que hai unha serie de gastos que normalmente se imputan ás comunidades autónomas e que se fan e que non é lógico atribuílos así, porque, por exemplo, antes comentaba Juan Oliver o tema da súa empresa, o seu posto de traballo e donde cotiza. A cuestión é que o sistema de seguridade social é un sistema que eu creo que é necesario velo aparte, non se pode meter no marco do financiamento autonómico porque non ten nada que ver con el. Financiase coas contribucións de persoas que traballan e logo a xente recibe a súa pensión en relación cos criterios de determinación das pensións, e cobrará ali onde este, ali onde viva, unha vez que se xubila, non? Entón pode ocurrir que unha persona este cando traballa cotizando en Madrid e que en cambio cando se xubile a súa pensión este en Galicia, igual que ocurre que moita xente que emigrou no seu momento xenerou o seu dereito á pensión en Barcelona, en Bilbao, en Santurce ou no estranxeiro, e agora está cobrando a súa pensión aquí porque fomos un país de emigración. E iso, claro, quere dicir que hoxe estamos recibindo máis pensións do que contribuímos ao sistema de pensións a través das cotizacións. Pero é o resultado, salvo un caso particular que son as pensións non contributivas, é o resultado de que seguramente porque cotizamos noutro sitio. Entón, eso non pode entrar no cálculo do que é a balanza fiscal, porque en todo caso son as contas de cada persoa coa seguridade social, non é co territorio, non é con Galicia, son as persoas en función de onde pagaron, en función de onde viven cando cobran a pensión. Entón, eso, se se mete eso no cálculo, claro, distorsiona moito as cifras, porque, como digo, fomos un país de emigración, seguimos sendo un país de emigración, digo con coñecimento de causa, cada vez exportamos persoas con maior cualificación que non teñen horizonte laboral para a súa cualificación no país e que acaban fora, pero logo moita desa xente cando se xubila volve ao país. Bueno, entón eso fai que o sistema de pensión non sirva, non o podemos utilizar para ver se estamos máis desaxustados ou menos, porque non é ningún regalo do Estado, non é ninguna distribución, é unha forma en que todos os que cotizan a Seguridade Social, digamos, individualmente ganan o seu dereito a recibir a pensión cando se xubilan, pero é unha cuestión individual. E hai outra serie de cuestións que non se poden meter aí. Entón, cando ás veces aparecen cifras de que Galicia sale moi beneficiada na distribución de todo ese presuposto público do Estado, metendo tamén as pensións e outras cousas que non meto para non entrar en máis detalles, pois eso eu creo que distorsiona a imaxen e é usado por aqueles que queren vender a idea de que somos un país
especialmente subvencionado, o cual non é certo. Tampouco non é certa a visión exagerada do lado contrario, onde ignora contribucións que hai o gasto que hai do Estado Central en Galicia para facer un cálculo simplemente tendo en conta o que por un lado que se aporta e por outro lado que recibe a comunidade autónoma a través do sistema de financiamento autonómico, e ignorar outras formas de presencia e de gasto do Estado en Galicia que tamén existe. E entón eso tamén dá unha imaxe distorsionada no sentido contrario, que eu creo que non é necesaria para explicar as vantaxes que tería para Galicia un maior poder de decisión sobre as súas contas públicas, non só sobre o gasto, sino tamén sobre os ingresos. Por lo menos desde o meu punto de vista. E o que sí é certo, por exemplo, é que a importancia de analizar as relacións económicas máis alá das fiscales, do que é a transferencia de gasto para a comunidade autónoma ou do gasto público executado en Galicia por parte do Estado, é que hai que ver as relacións económicas na súa complexidade. Entón, nós, por exemplo, agora hai pouco, un colega meu e máis eu fixemos un traballo sobre Alberto Turnes, fixemos un traballo de valoración dos fluxos indirectos que xenera o investimento público do Estado en Galicia. Quer dizer, o Estado, efectivamente, é o que construe a rede de autovías, o Estado é o que construe a rede de ferrocarril e de AVE, o Estado é o que investiu e construe unha parte dos portos, que son os portos de interés xeral, etc. O Estado inviste en Galicia en un determinado tipo de infraestructuras. Entón, por exemplo, nos que fan as contas desde Madrid dicen este é, digamos, un gasto do Estado en Galicia que yo contamos a Galicia porque beneficia a Galicia e só a Galicia. E iso é un cálculo que oculta algunhas cousas. Por un lado, hai un investimento en infraestructuras que beneficia a todos os que as usan e os territorios que son unidos por esas infraestructuras. Por tanto, quero dicir que nas infraestructuras que se construen en Galicia para vincularnos moi estreitamente con Madrid benefician tanto ou máis a Madrid do que benefician a Galicia. Para non quer decir que a Galicia non a beneficie ou que a podan beneficiar, pero está claro que benefician igual ou en maior medida en Madrid, porque Madrid ten máis potencial para aproveitar as oportunidades de estar cerca e chegar pronto aos territorios da periferia do que poden aproveitar os territorios da periferia por chegar a Madrid. Pero ademais diso, hai outra cuestión que, como digo, que cuantificamos, tratamos de cuantificar, e é que cando un analiza as licitacións da obra pública do Estado en Galicia, por exemplo, nós analizamos o período 2005-2019, entón hai un volumen importante de inversión, é o período en que se realizaron algunhas obras importantes, en particular a do AVE, e é un investimento moi importante. Entón, nese período, pois, houve un gasto público do Estado en Galicia importante. E cal é a cuestión? Quenes son as empresas que ganaron as licitacións desas obras? Bueno, desde a lista, desde logo, nas 20 principales empresas e as principales beneficiarias da licitación son prácticamente todas empresas madrileñas, non? E que ocorre? E que ocorre se as empresas madrileñas son as que ganan as licitacións da obra pública en Galicia? Pois ocorre algo que pode parecer astruso, pero non o é, e é que hai unha parte da licitación que é o beneficio industrial. E o beneficio industrial, que recolle, e nel van toda unha serie de conceptos, ese vai acabar, digamos, donde está a sede central da empresa. As empresas de construcción
as empresas de infraestructuras, claro, aquí van a contratar o mellor personal para a execución da obra, pero todo o que son as contratas dos servicios digamos, de enxeñería, dos servicios de arquitectura, dos servicios de consultoría, de servicios financieros, etcétera, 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 que necesitan para a execución desa obra, está fundamentalmente no seu entorno madrileño, que é onde teñen, digamos, todos os servicios complementarios desa actividade. E cando se suma todo iso, se suma o beneficio industrial, se suma donde pagan os impostos, se suma donde pagan o IVA desas actividades complementarias, pues resulta que casi un 30% da licitación resulta que retorna a Madrid, ¿no? Entón, eso é algo que non aparece en ningún sitio, que non aparece en ninguna estadística, pero é algo que se sigue a pista de forma detallada, pois se pode ver. Entón, que quero dicir con isto? Que a cuestión é que na medida en que a política de centralización do Estado levou a que as grandes empresas de casi todos os sectores, pero tamén, sobre todo, as empresas de construcción e infraestructuras que viven das licitacións das grandes licitacións do Estado, se foron todas a Madrid. Foran de donde foran, casi todas acabaron en Madrid. As galegas, desde logo, todas acabaron en Madrid. Entón, claro, eso é porque o poder político está ali, e porque a decisión sobre as licitacións está ali e o entorno favorable para o seu negocio está ali. Entón, eso é igualmente importante. E isto, cando se ve no concreto, pois ves en que medida ten que ver coa distribución do poder, coa distribución das competencias e onde se deciden as licitacións, etc. Si as obras que se executan en Galicia se licitaran en Galicia sistemáticamente, pois seguramente moitas empresas que hoxe están en Madrid non estarían en Madrid, seguramente estarían aquí. E serían empresas igualmente grandes, igualmente eficientes e igualmente competitivas, non? Entón, que quero dicir con isto e con isto remato? Que eu creo que hai que falar destos temas. Parece que non estamos nun momento en que todo este aberto, tan aberto como estuvo naqueles momentos de crise do sistema político de finales dos 70 e 80, nas épocas en que Carlos tuvo a oportunidade de estar a través desas formas rocambolescas exercendo o goberno de Galicia, nos momentos en que aquilo estaba empezando a construirse. En aquel momento parecía que as cousas estaban aínda moi abertas, parecía que todo era posible, e ademais o que si é certo é que visto en perspectiva todos eran diferentes, incluído Fraga. Hoxe, claro, os discursos que se poden ler nos parlamentos, no galego, dos anos 80, por parte da dereita galega daquela, ou no Congreso dos Diputados, por parte da dereita española daquela, tanto de UCD como incluso da Alianza Popular, hoxe fan palidecer os socialdemócratas, porque había unha visión completamente diferente das cousas, o contexto político era outro e había unha serie de cousas que se podían imaginar. Agora correron o tableiro de reflexión sobre todas as cousas, sobre o ideolóxico, pero tamén sobre o territorial, que estamos nun escenario onde que parece que os marxes de maniobra son tremendamente pequenos e só podemos salvar os muebles pequenos de alguna maneira, non? É o máximo que podemos aspirar. Bueno, parece que o mellor polas carambolas da historia, pois o mellor este debate se abre. Non son moi optimistas sobre que acabe indo demasiado longe, porque as forzas que están detrás da negación dunha posible descentralización maior do Estado, pois eu creo que son demasiado poderosas, pero o mellor estamos nun escenario en que é posible negociar algunha desas cousas por a correlación de forzas que hai
no Congreso dos Deputados. Si é así, eu creo que é o momento de poñer sobre a mesa non só os pequenos criterios para ver se nos dan 2 millóns máis ou menos, sino para discutir tamén as competencias para facer unha política estratégica, non só de corto plazo para distribuir os recursos no inmediato, sino para pensar nas políticas de futuro con máis autonomía, máis pegados ás necesidades estratégicas do país. Entón, o gallá fora así, habrá que ver. Desde logo, o que sí son partidario é na medida en que de min e de nos dependa facer todo o posible para que eso sexa así, no pasado, hoxe e sempre, que é necesario batallar por manter ese discurso, aínda que non seña un discurso que teña garantizado o éxito inmediato. Eu son dos que creo que os países ganan con soberanía, os países ganan tendo máis capacidade de decisión para decidir sobre as cousas importantes do seu futuro. E nada máis, aquí me quedo, queda a vosa disposición para o que irades. Supoño que xa quedades aburridos, xa nos podemos marchar todos e nada, encantado. Gracias por estar aí. Bueno, pois agora temos tempo para unha rolda de preguntas. Paso vos o micrófono e despois contestades. Bueno, enhorabuena en primer lugar a Luces por ese número donde aborda ampliamente o tema do concerto e do cupo. Eu coincido totalmente con que dixo Mella e posteriormente despois Xavier Vences sobre que estamos ante un tema político, de un tema económico, de un tema de poder político. E aquí hai dúas versións, non? A versión de que somos un país pobre, que vivimos gracias ao que nos mandan de Madrid e, bueno, que temos que estar agradecidos e, por tanto, non hai que cambiar nada. E depois outra visión, que somos un país rico e que é o tema de fondo, acabas de decir agora mismo Xavier Vences, ao final, ¿no? Que é un tema de ter soberanía, é dicir, poder de decisión. O tema de fondo é que, claro, os medios de comunicación maioritariamente o que están difundindo é a primeira versión, que somos un país pobre e que vivimos gracias ao que nos mandan de Madrid. E isto se traduce, bueno, pues en grandes titulares donde di que en caso de que Galicia pues teña acceso a un concerto económico ou cupo, pues perderíamos non sei cuantos miles de millóns. E iso é un pouco o que se difunde. Pero claro, isto non difunde solamente a dereita, ¿no? Que sería o lógico, sino que tamén por parte de unha esquerda estatal difúndese esta mesma teoría. Entón, a miña pregunta é, pensando en un goberno alternativo, que estamos en eso, ¿no? Alternativa a nivel de goberno galego, como va a estar no futuro esa posibilidade de que no tema de proposta de goberno alternativo haxa esa coincidencia en canto a esa soberanía e aumento do poder? Porque os que somos un pouco maiores sabemos o que pasou no bipartito, que cando entraron estes temas a debatir, Consellería de Industria do BNG, o tema das eólicas, sabemos o que pasou, non? Cando se quiso decir, non, que as empresas de aquí teñen un papel en esto das eólicas, que os concellos teñen beneficios, pois hubo follón, hubo problemas, e non se pode sacar ese adiante. Reprodúcese hoxe, moitos anos despois, a situación, donde o tema das eólicas, tanto en terra como en mar, pues sigue sendo un problema de como enfocar o tema de cara a que beneficie a Galicia. E o temos tamén concretado tamén no tema de Altri, digo, por coller aspectos concretos, non? Hai uns que dicen, non, Altri, adiante, sempre e cando se creen postos de traballo e tal, e outra visión máis del país que di, bueno, hai que ver un pouco como beneficia o país e as repercusións. Entón, me preguntas un pouco de cara a esa alternativa política, esta visión do concerto, como pode influir? Bueno, na mesma revista aparecen dúas columnas de opinión, unha de Ana Pontón e outra de Besteiro, donde ves esa diferencia de
visión de país e de capacidade de autogoberno, non? Se non queredes máis. Vamos a ver. Creo que dicen casi todo. Vamos a ver, eu non son capaz de ver cal pode ser o programa de goberno dun goberno alternativo PP, non o sei. Obviamente son consciente de que o plantexamento na liña do que eu formulaba pois significaría que teria que haber unha maioría moi grande pensando en clave de país, non? Non sei se ese vai ser o caso, non o sei. En todo caso, o que sí quero decir é unha cuestión con respecto ao do cupo e o tema do concerto, que fixeches moi ben en destacar esa cuestión. Vamos a ver, a cuestión é que o importante nas relacións fiscales dunha comunidade autónoma con autonomía de verdade, con autonomía económica ou con autonomía fiscal de verdade, é que teña a capacidade para xestionar os impostos e o gasto do país. Entón, nese sentido, o modelo vasco, o modelo navarro, é un modelo onde hai un concerto que é un pacto político entre eses territorios e o goberno central, onde se establece precisamente a capacidade desas comunidades autónomas ou dos territorios forais para recadar os impostos e as condicións en que os recadan, etc. Entón, aí hai un pacto que é sancionado en forma de lei, que se plasma nunha lei, que é o que establece as reglas de xogo no terreo fiscal, pero ese territorio ten, por lo tanto, toda a competencia sobre o sistema tributario e máis sobre a execución do gasto. Non só sobre a execución do gasto cedido, senón sobre a execución do gasto e non só sobre os impostos cedidos, senón sobre todos os impostos, porque eles recadan todos os impostos no seu territorio. Entón, eso obviamente dá un poder de orientación da política fiscal nos dous fíos da tesoura, tanto nos tributos como no gasto. É certo que no concerto establecese un pacto no sentido de que ten que haber unha certa armonía entre o tipo de impostos, as figuras tributarias e os tipos impositivos, etc. Hai un acordo de cales son os márgenes de maniobra que ten aí a comunidade autónoma e hai un certo un acordo, pero en definitiva hai un margen de maniobra e hai unha xestión directa por parte da comunidade autónoma sobre os tributos. E despois o cupo fíxase en función dunha negociación e outra lei, e se fixa en función dunha negociación que se fai cada X tempo entre esas comunidades autónomas ou as comunidades forales, os territorios forales e o goberno central, e se plasma tamén nunha lei, o último creo que é de 2022. Entón, aí se establece canto é o que vai recaudar a comunidade autónoma e canto vai a recibir de gastos e prestacións que fai o Estado na comunidade autónoma, e cal é o saldo, e a diferencia se aporta, neste caso, por parte da Facenda Vasca ou da Facenda Navarra ao goberno central. E hai unha aportación positiva deles cara ao goberno central porque é maior a capacidade financiera que se xenera que o que recibe. Entón, a cuestión é que nada di que cando se fan esos cálculos a relación teña que ser sempre en sentido positivo, podría ser tamén en sentido negativo, depende, que a cuestión é
O primeiro que ten que haber é un acordo de distribución das competencias sobre fiscalidade e que a xestione a comunidade autónoma nese caso. E despois a determinación da cuantía de cal é a contribución ao Estado, por depende. Se hai unha política de redistribución real entre territorios do país en función do seu nivel de renta e de riqueza, pois, claro, os máis pobres ao mellor non teñen que contribuir ao presuposto xeral do Estado, sino que teñen que recibir aínda máis do que recadan. Entón, o cupo pode ter o signo que lle corresponda. Nese sentido, tamén digo, pues que si os galegos tuéramos a oportunidade de negociar un cupo, non nos beneficiaría nada ir cunhas cifras donde parece que nós estamos contribuindo moitísimo, porque entón dirían, pues sí, pues seguide contribuindo moitísimo. Entón, si non é certo, pues estaríamos facéndonos unha trampa aí pouco inteligente. Pero, obviamente, non creo que ese escenario de negociación do cupo se dé. Si se dera, o que ten que haber é un cálculo realista, pero realista, e cun acordo político sobre cal é o saldo desas contas, e en función deso, pois contribúes. Entón, o cupo pode ser positivo ou negativo. Durades unha máis que rápida, ti falabas antes, Javier, de que nos temos convertido ou se teñen convertido as elites políticas en xestores de recursos pedidos, perdón, que as elites políticas se teñen convertido en xestoras de recursos cedidos, que debater a administración comportamentos infantís e pouco proactivos no deseño das políticas que de verdade fan falta ao país. E Carlos tamén falaba ao principio, ao final, non lembro, de que está habendo unha Galicia que esmorece, que se empequeñece, que cada vez é máis de segunda división. Ata que punto unha cousa é dependente da outra? É dicir, cal depende de quen? Somos unha sociedade que acepta ter de goberno do país xestores de hospitais, colexios e residencias, simplemente, non exiximos máis? Ou ata que punto é que o sistema transcurridos 40 anos ao non ter unha descentralización efectiva, como te decías, nos impide realmente ter elites políticas que pasen de ser algo máis que presuntuosos xestores ou xestores, non? Aquí damos dous. Aí, Carlos, estaba mirando os xeus. Cando vas xa vello, anuvellado, os problemas deixan de ser concretos. Empezas a buscar a base de por que son as cousas. Entonces, xa o concreto mételo no mundo filosófico, si me atrevo. Estaba lendo o que di Martín Fierro. Deixa-me poner a gafa, xa me deixo. O que di o consello de verdad. No andes cambiando de cueva, hace lo que hace el ratón, consérvate en el rincón en el que empezó su existencia. Vaca que cambia apariencia se atrasa en la aparición. É dicir, isto lévanos a min ao problema da queixa, que parece que non ten nada a ver co cupo e, sin embargo, é fundamental. A queixa normalmente en calquer país é o prolegómeno de unha acción, leva un golpe. En a queixa en Galicia é moitas veces unha instalación filosófica. Aquí se queixa hasta o gobernante, que iso é o tremendo, porque que se queixe ou que está amolado, que está sufrindo, pode ter, sempre e cando non sea unha instalación vital, porque entonces aquí pásanos que veñen os madrileños que listos son de los galegos, nos reímos, se les empetan os cartos e nos quedamos co traballo. É dicir, hai que ter esa queixa que se traduce despois en virtudes galegas. Un é a retranca.
e o que eu saiba, un león, un tigre non é retranqueiro, bota chagou e amólate. Entonces, esa retranca que aquí estamos estimando como la gran cosa é unha mostra de sumisión. Cuando aquí xa é unha instalación, me estás perdido. E cuando eso se convirte ademais nunha virtud e todos están a decir que iso é unha virtud, é un país que corre o serio risco de desaparecer como país, é dicir, de desaparecer como unha existencia propia. Simplemente somos uns ninguén que estamos aí. Eu, cando escoito a falar aos galegos, aos madrileños, aos españois, alabarse uns aos outros, eu vexo que nos parece ser que necesitamos a aprobación dos cataláns, estos cataláns nos aproban, os madrileños, que eu saiba, aos cataláns importa-lles un carallo a opinión dos galegos. É dicir, quero que nos teñamos, que nos poñamos en plan de igualdad, que teñamos unha existencia que sea presencia. E xa non sei como decirlo, pero todo o demais que falamos, puxeches, claro, non é o mismo se eu expós aos cataláns que teñen unha visión do tema, pero se expós aos galegos, que máis che dá? Que máis che dá que cambie o sistema, que sea federal, que sea, por certo, falando de palabras, as palabras moitas veces o que fan é cubrir unha realidade e deixando, tal. Me decía outro día un tío, non, nos íbamos moi ben porque vamos camino de un Estado federal. Oño, quedou tan ancho, quedou tan satisfeito con a súa afirmación. E eu, claro, pregunto, un Estado federal, que quere decir eso? Alemania é federal, Rusia é federal, México é federal. Que modelo, carallo, me presentas para mí? É dicir, quero dicir que cando non lle metemos a man ao problema de fondo, e remeximos no fondo, pois despois as situacións concretas quedan sempre moi no aire. Quedan sempre moi supeditadas a un acontecer que non depende de nós, que depende de outro. É dicir, volvemos a quedar outra vez na cova. É dicir, isto que me parece a mí que iba a levar a estupidez, pero parece a mí que é así. Bueno, pois, por se acaso, volve a presentarse unha oportunidade como a que houve nos anos 80 e o marco se volve a abrir, que nos pille preparadas. E por iso en Luces seguimos batendo no ferro, traendo estes temas que poden parecer áridos ou farragosos, pero que son moi necesarios. E agradecemos vos a vosa presencia e tamén a presencia dos ponentes e convocamos vos para o mes que ven. Non sei, María Xosé, quería decir algo. Sí, só unha última cuestión impreciso. Era, bueno, para toda unha xeración, creo que somos xeareiros, xeareiras absolutas de Carlos Mella, e entón nada, e darlle as grazas por estar hoxe aquí. Eu creo que ese libro de Non somos inocentes, ver a política con humor, eu creo que nunca me reí tanto lendo un libro de política como ese, e ese maridaxe, non, entre humor e política, creo que nos fai moitísima falta, así que mil grazas.